Benvidas e benvidos a unha nova temporada da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. O sábado 10 de xuño era a data marcada para o inicio das tres categorías que compoñen esta competición e a posta en escena resultou inédita. A localidade coruñesa das Pontes de García Rodríguez acolleu a primeira regata na historia desta liga que se celebra en augas do interior de Galicia. O escenario elixido foi o lago artificial máis grande de Europa e ata alí se desprazaron os 25 equipos que van ser os protagonistas desta campaña. Primeira edición da bandeira Concello das Pontes, xornada de estrea para un curso que se vai prolongar ata finais de agosto. Antes de botarse a auga, todos os equipos desfilaron polo escenario na presentación da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia 2023. Total de 550 remeiros moverá esta competición e o primeiro asalto realizouse sobre auga 12. A bandeira Concello das Pontes comezou coa Liga B. Os 6 equipos desta división repartíronse en dúas quendas de 3. Na primeira remaron Muros Esteirana polo carreiro 1, Salgado Perillo polo 2 e Mugardos a Cabana de Ferrol polo 3. Aí temos en marcha a primeira quenda da temporada. Foi Mugardos, a embarcación que procede da Liga A, que descendeu o ano pasado, a que marcou a pauta. Aí temos chegando a virada 10 segundos de Mugardos respectos a Muros Esteirana. A embarcación Muros Esteirana que este ano, aí temos aparecendo na Cea Boga, que este ano xorde como fusión de Muros que estaba o ano pasado na Liga B, e Esteirana, que fusionándose cos seus veciños regresa á competición. Terceira marchaba o conxunto de Oleiros, Salgado Perillo. Non habería cambios nas posicións no que restaba de regata. Victoria clara, contundente de Mugardos a Cabana de Ferrol con 16 segundos de marxe respecto a Muros Esteirana, que conseguía un bo rexistro, e a terceira posición ocupaba Salgado Perillo. Imos coa segunda e última quenda desta Liga B. Polo carreiro número 1 Amegrove, polo 2 Ribeira, unha das novidades esta temporada, e polo 3 outro equipo que se estrea, a filial de Chapela Uofco. Liga B moi renovada. E aí temos como chegaba a regata o ecuador da mesma, con Amegrove por diante de Chapela e de Ribeira. Amegrove marcaba o mesmo tempo que Muros Esteirana, iso sí, quedábase lonxe do rexistro que asinara na primeira quenda. Mugardos a Cabana de Ferrol, que ia ser a gañadora desta primeira xornada. Vemos a entrada en liña de meta de Chapela Uofco, a filial que lle deu a volta a regata na segunda parte da mesma. A Amegrove non puido manter o ritmo, entraba segunda na súa quenda, e Ribeira na súa estrea na Liga B masculina facía terceira. Aí temos os resultados. A primeira quenda coa victoria asinada por Mugardos a Cabana de Ferrol, que lle serviría para levarse a bandeira, e despois na segunda Chapela Uofco, que se imponía. Mugardos a Cabana de Ferrol primeira, Muros Esteirana segunda, Chapela Uofco terceira, Amegrove cuarta, Ribeira quinta, Salgado Perillo sexta. A entrega da bandeira Concello das Pontes por parte do tenente alcalde Antonio Alonso ao patrón Antón Iglesias, e de impoñer a camisola amarela de líder do Trofeo Xunta de Galicia encargábase Gustavo Vázquez, vicepresidente da Federación Galega de Remo. A felicidade de Mugardos, esta Liga B regresará o 8 de xullo coa primeira bandeira Chapela Uofco en Redondela. Seguimos coa Liga Feminina, liga que este ano conta con 7 conxuntos, e na primeira das quendas remaba polo carreiro número 1 Rianxo, polo 2 Puebla e polo 3, aí as temos a novidade desta temporada, Cesantes Cefical. Aquí Rianxo marcou a pauta prácticamente dende os primeiros momentos. A virada do conxunto do Barbanza, 31 segundos de diferenza, xa tiña Rianxo a metade da regata. Chegaba Cesantes Cefical, ese equipo creado esta temporada en segunda posición, a esa Ceaboga que tomaba moi aberta o conxunto redondelán, e en terceira posición aí aparecía para completar a manobra de xiro comezar o terceiro longo Puebla, o conxunto da Pobra do Caramiñal.
prácticamente unha contrarreloxo individual para Rianxo, que buscaba meterlle presión ás embarcacións da segunda quenda. Gañaba Rianxo, segunda Cesantes Cefical, terceira Puebla. Na segunda quenda, Chapela Uofco, subcampeoas o ano pasado da Liga. Iba pola carreiro número 1, Castropol polo 2, Mugardos a Cabana de Ferrol polo 3 e Salgado Perillo polo 4. Chegaba o ecuador da regata, Mugardos a Cabana de Ferrol lixeiramente por diante de Chapela. Estaban moi igualadas as dúas tripulacións co tempo asinado por Rianxo, así que todo se ia decidir a vitoria na bandeira Concello das Pontes na segunda metade da regata. Aí vemos a virada de Salgado Perillo e tamén de Castropol, o conxunto asturiano que repite esta temporada na Liga Femenina. Final moi asustado e a victoria de Chapela Uofco por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol. As dúas embarcacións mellaron o tempo establecido por Rianxo na primeira quenda, así que victoria para Chapela Uofco. Vemos os parciais das dúas quendas. Na primeira venceu Rianxo, na segunda Chapela Uofco. E a clasificación desta primeira xornada, coa victoria de Chapela por algo menos de 2 segundos respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol. Terceira Rianxo, cuarta Cesantes Cefical, bo debut, quinta Puebla, sexta Salgado Perillo e séptima Castropol. Entregáballe Elena López, a concelleira de Turismo das Pontes, a bandeira a patroa Olaya Martínez e tamén camisola amarela da Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia para Chapela Uofco. Levamos moi pouco tempo no auga, son un entreno e nós somos novas, a nosa primeira regata. Genial. Así que da clasificación da Liga Femenina con Chapela Uofco a fronte, será precisamente o conxunto da Área Longa o que xerza de anfitrión o vindeiro 8 de xullo na segunda xornada. E aquí temos imaxes do arranque da primeira das 3 quendas da Liga A masculina, 12 equipos de novo esta temporada na máxima división. Temos en acción polo carreiro número 1 a Puebla, polo 2 a Castropol, polo 3 a Tirán Pereira e polo 4 a Mecos. Ecuador da regata, Tirán Pereira, que era a favorita desta quenda. Aí chegaba en cabeza o remate do segundo longo, seguida bastante de preto por Castropol. 6 segundos de diferenza entre os moañeses e os asturianos. Castropol, que subiu o ano pasado a máxima categoría e dando a cara dende a primeira regata. Mecos, que ia a terceira, o conxunto do Grove, e cuarta Puebla, os da Pobra do Caramiñal, que aí comezaban o terceiro longo. Intentaban os do Barbanza achegarse a Mequiña. E no final desta regata, nun campo que cada vez estaba máis picado, a entrada en liña de meta de Tirán Pereira, victoria dos moañeses, segundo posto para Castropol, fantástica a súa posta en escena esta temporada, e despois terceira Mecos e cuarta Puebla. Aí temos a entrada dos da Pobra, da Carmela. Segunda quenda con Bueus Imei, os subcampións do ano pasado polo carreiro número 1, Ares, o equipo que procede da Liga Euskolabel, polo carreiro número 2, Cesantes Rodavigo polo 3 e a filial de Cabo da Cruz polo 4. Había moita expectación respecto a esta segunda quenda, porque Bueus Imei o ano pasado fixo un espectacular inicio de temporada, foi líder prácticamente ata o final e plantoulle cara. Aí temos como chegaban igualadas a Ares, a favorita a levarse este ano a Liga Galega de Trañeiras, mesmo tempo das dúas, e ademais mellorando o rexistro que marcara Tirán Pereira na primeira quenda. Marchaba a terceira Cabo da Cruz, que non podía co tempo de Castropol, establecido na primeira quenda, e despois Cesantes Rodavigo, a revelación no treito final da pasada campaña, conseguindo unha fantástica permanencia, marchaba cuarta esta segunda quenda, na que sería decisiva o terceiro longo, porque aí Ares abriu oco e xa conservaría a primeira posición ata cruzar as bollas de chegada. Entraba Ares en primeiro posto, ademais mellorando o tempo de Tirán, tamén o melloraba Bueus Imei,
Segundo posto para o conxunto do Morrazo. Terceira facía Cabo da Cruz. E cuarta posición, aquí non houbo cambios, para Cesantes Rodavigo. Restaba a terceira e última quenda. E aí temos as 4 embarcacións protagonistas: Narón polo carreiro número 1, Rianxo polo 2, San Bertolomeu Fan di Costa a filial, o equipo B de San Bertolomeu polo 3 e Chapela Wofco polo 4. No primeiro longo, Rianxo e Chapela melloraron o tempo establecido por Bueu Ximei e por Ares, pero xa non conseguirían manter o ritmo. A metade de regata viraba lixeiramente por diante Chapela Wofco de Rianxo. Terceira marchaba Narón. E cuarta posición nesta terceira quenda que lle correspondía a filial de San Bertolomeu Fan di Costa, o equipo B de Meira. Aí temos o conxunto de Rianxo que marchaba segundo, e cada vez un poquinho máis afastado de Chapela, que ia ser a gañadora desta quenda e a meter presión. Os dous equipos que dominaran a segunda quenda, pero non podería cos seus rexistros. Victoria de Chapela. Segundo posto para Rianxo. Terceira entraba na liña de meta Narón. E cuarta, completando esta xornada no Lago das Pontes, o filial de San Bertolomeu. Aí temos os tempos das 3 quendas. Na primeira, victoria de Tirán Pereira. Na segunda, o triunfo de Ares. E na terceira, de Chapela Wofco. E aí temos a clasificación da xornada: victoria de Ares, segunda Bueu, terceira Chapela, cuarta Tirán, quinta Rianxo, sexta Castropol, séptima Narón, oitava Cabo, novena Mecos, décima Cesantes, undécima filial de San Bertolomeu e duodécima Puebla. Recibía Hugo Rascado, o patrón, a bandeira Concello das Pontes, e o presidente da Liga Galega de Traiñeiras, Javier Rodríguez, que lle entregaba o mallot Xunta de Galicia, mallot amarelo. Bueno, ben, a primeira regata sempre está ben non gañar, pero si estar arriba, que era o noso objetivo, pelear por as bandeiras. Hoxe ganamos, a ver o que ocorre no resto da regata. Se toca empezar, tampouco hai que considerarse favorito, ni moito máis. Ares, no seu regreso á Liga Galega, sitúase líder por diante de Bueu e de Chapela. Esta liga que vivirá o seu segundo capítulo o vindeiro sábado en Narón. Agasallo do Concello das Pontes para os equipos participantes. E así pechamos esta apertura da Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia. Moitas grazas pola súa atención, queda moita temporada por diante. Desfrútena e ata a próxima.